A un mariñeiro, o mapa fala de mares para explorar. De grandes recompensas e grandes perigos. Pero onde o mapa acaba, empeza a verdadeira aventura. Onde está? Onde se meteu? Eu non o vexo. Está debaixo! Un barco de caza non é sitio para nenos. Es abraiante. Agrada, nena. Os debuxos dos libros cobran vida. Eche alá no gran mundo descoñecido, onde aprendemos quen somos de verdade. Tranquila, que se anda algún monstro preto, ei no cheira. Pode ser que ande en baixa forma.